Pois chámome Patricia Castelao. Eu son Constantino Regueira Paz. Chámome Chus, ou, María Jesús López. Chámome Ariadna Fernández. Eu chámome Iago Suárez. Chámome Mariana. Bueno, o meu nome é Ana Hermida. Patricia Mariño. Xosé Lois Leirós. Chámome Aristóbulo Quintero González. Eu chámome Milagros Lante Seara, digo así completo porque, a ver, o pai e a nai son importantes e senón, se decimos só cun apelido, quedase un pouco tal. E son de Carballo e vivo en Carballo. E son daqui do Concello de Teo. E son de aquí de Samos. Dunha aldea de Lalín. Son dunha pequena aldea chamada Tapada e actualmente vivo na vila de Chantada. De aquí do San Amaro, bueno, concretamente das Neves de Grixoa. Son de Barreiros. Levo vivindo no rural da Estrada pois case máis de 40 anos. Dunha parroquia de Salvaterra de Miño, concretamente de Fiolledo. Vivo e nacín en Vila García de Arousa. Son de Arreadas. Digo que son de Arreadas porque como nosos principios eran manter as parroquias, digo que son de Arreadas. Pois entrei uns meses antes das eleccións municipais, do 2019. Ata o momento eu sempre pensei en nacionalista, pero non militar activamente aínda, non? E a verdad que sempre estuve, pois eso, si vinculada, si era simpatizante, sempre fui un votante, pero bueno, nunca me tomara así o da política en serio, nin participar, nin nada deso. Bueno, a verdade foi por un coñecido da miña nai, simplemente estaban a falar, saliu o meu nome na conversa, o señor pois era militante do BNG. Despois de pensalo durante algún tempo e de ser simpatizante durante algúns anos antes... E nada, deixei un tempo para pensalo, dixeronme que non tiña que saber moito de política, que tiña que aplicar a lóxica. Miña nai dei o meu número de teléfono, chamoume. Empezamos a liar un poquinho así as conversas e fomos metendo... Bueno, así foi como comecei. Sin ser nada concreto, pero sí ir avanzando. Sendo menor de edade. No instituto. Con todo o sacrificio militante que iso conleva, pero bueno, consciente de que para min como persoa era un paso necesario para axudar este país e esta terra. Non? Eu sentín a necesidade de arrimar o ombro para ir á abordaxe da piratería que se nos estaba vindo en riba, non? Sentín que necesitaba organizarme para defender o que eu creía e además descubrín que había moitas outras persoas que defendían o mesmo que a min e que xuntas poderíamos facer máis. Para poder facerlle frente ao goberno do Partido Popular e ao goberno de Feijóo, que xa leva 12 anos e pico. Porque aquí neste concello queren instalar un vertedeiro encuberto, entonces... Facerlle frente á direita. E foi con un carné de BNG en migración. Así comecei eu a miña andaina no Bloque Nacionalista Galego. Cada vez que me preguntan por que son nacionalista, gústame facer mención a Castelao, porque, bueno, non sou sempre en Galiza, nun primeiro momento, comeza definindo que é nación. Son nacionalista porque vivo nun país que creo que ten todo o dereito a decidir o seu futuro económico, futuro social, lingüístico, político, cultural. Queremos vivir nel, queremos falar no noso idioma propio. É unha pregunta que ten unha resposta moi sinxela, non? Cando naces coas raíces chantadas nunha terra que tivo que suportar dunha maneira dramática anos e anos o espolio dos caciques, dos colonizadores, dos negacionistas e dos, digamos, desertores do noso patrimonio. Eu persoalmente sono porque creo neste país e creo nas posibilidades e nas potencialidades inmensas que ten. Eu só me basta con mirar ao meu redor para ver que este país pode valerse por si propio. Somos un país rico en todos os aspectos, sobre todo en xente. Eu penso que nacionalista é calquera persoa, ou pode ser calquera persoa, que crea nuns valores básicos e que crea que esta terra pode sair adiante por si propia e que esta terra vale, non? Temos que xestionarnos a nós mesmos, non temos que depender nin política, nin económicamente, nin socialmente de ninguén. Por eso sou nacionalista. Hai un refrán dos vellos que dice que nadie tira pola raba da berta como a seu dono. Esa é unha das preguntas que máis complicadas me parece.
A ver, para min o BNG, fora de como describiríamos todos como a Casa Común do Nacionalismo, eu creo que é unha ferramenta para traballar polo país, para mellorar a vida das nosas veciñas e dos veciños e para defender pois eso, o noso país, a nosa cultura, a nosa xente, o noso dereito a vivir e a traballar na terra. Pois para min é un partido limpio que realmente sí que mira os intereses dos galegos e das galegas e que non ten ataduras nin deudas con ninguén. Independiente no sentido da palabra, de que eu nunca cobrei nada, por lo tanto sempre fixen o que quixen, cando e como quixen. Porque teñen proxecto, ou temos proxecto. Creo que o BNG conseguiu alzarse como esa forza a que moitos galegos e galegas miraban con simpatía, non? E que vían como esa casa común. Home, despois de tantos anos, é case como a miña familia, non? É unha organización política na que creo que, como nas boas familias, tuvo os seus altos e os seus baixos, ten as súas virtudes e os seus defectos. Con todos os seus acertos e tamén cos inevitables erros. Pero eu creo que é a organización política que mellor e que máis honestamente defende os intereses de todos os galegos e de todas as galegas. A súa disposición continua a traballar polas causas pendentes dunha Galiza soberana, sin mochilas foráneas e, por suposto, sen hipotecas de ningún tipo. Somos unha ferramenta para darlle unha volta pois a Galiza. É o motor, ou debe ser o motor, que nos impulse a facer realidade a soberanía. É Galiza, é a única forza política xenuinamente galega co corazón, a cabeza e os pés nesta terra. Somos os únicos que defendemos unha Galiza nación. Uau! Fasme resumir moitos anos da miña vida en un momento, Por exemplo, a asamblea que tivemos no Ribeiro das Comisións Obreiras, das miñas, hai unha serie de factores. Eu estuve implicado en todas as causas, no movimento sindical, obreiro, no labreo, en todos, sempre estuve, cando fixamos a bola xeral, cando en Ourense levaban o que xeron, que acabaron levando a Citroën para Vigo, o sea... Pois, por exemplo, a conciliación, pois nós, o primeiro que fixemos foi pedir pois, un punto de atención á infancia, que aquí non había para ese servizo, preocuparnos por a cobertura do Concello, que é pésima. Botándose a vista atrás e non tan atrás, como que me gustaría facer mención ao tema, da eliminación, da rebaixa dos peaxes da AP9, non? Que me parece algo moi importante, creo que foi algo moi notorio na sociedade galega. A loita social dos emigrantes retornados na Galiza. Unha batalla contra a facenda española, polo expolio da facenda española aos emigrantes retornados, que tiven a oportunidade de encabezar xunto con outros compañeiros e compañeiras. Bueno, orgullosa, primeiro, o feito de ser muller e militar nunha organización nacionalista sempre ten os seus inconvintes. Pero, bueno, a min me crea moita satisfacción ver que hai xente maior que nunca tería como opción o BNG, pero que achegan o seu proxecto, sobre todo agora, tamén é certo, e ven que hai posibilidades de que o BNG encabece unha transformación de país, o sea, que se ve e que te teñan a ti como referente na localidade. Foi cando agora co boom eólico que afecta esta zona, a xente se achegou a nós para que a informaramos, para que a defenderamos, o fixo dende moi diversas ideoloxías políticas. Cando eso non se tivo en conta e confiaron en nós para que nos incluiramos na súa loita, sentime moi orgullosa. Pois sempre hai momentos nos que cada vez que unha persoa se achega a ti para querer avanzar, para querer integrarse no BNG, que ten como referencia o BNG, pois é unha especie de satisfacción que ao final, pois todas esas pequenas satisfaccións acaban noutra máis grande. O BNG non creo que tocase teito, como moita xente di por aí. Eu creo que o BNG ten aínda moitísimo espazo para medrar
cara arriba e ensanchar a base social e a chegar cada vez a máis xente que queira participar deste proxecto. Bueno, vexo unha tendencia na miña xeración e nas xeracións que están por vir a sentirse galegas, sen complexos, sen teimas, galegas con orgullo, non? Galegas que creo que van reivindicar e van poñer en valor a nosa cultura, a nosa identidade, por máis que a maquinaria de Feijóo e do PP esta última década traballar arreo para penalizar todo o que soara a galeguidade, creo que Galiza volve a emerxer. O futuro do país e o BNG están vencellados dunha maneira indisoluble, non? Ben, eu creo que se o futuro sigue do noso país, sigue cos pasos que levamos ata agora, pois leva mal paso, pero como eu son unha persoa que ten certa tendencia a querer avanzar e a ver as cousas positivamente, eu creo que, bueno, que estamos vivindo tempos de cambio, que a xente se está dando conta que hai outro xeito de facer as cousas, que hai posibilidade de avanzar, e iso vai unido, bueno, pois a que o futuro do país avance e vai indiscutiblemente unido a que o BNG pois, cada vez está máis forte. Eu creo que temos unha situación moi boa que debemos aproveitar por diante. Que se nota onde está o Bloque, un diputado en Madrid, notase que soamos a segunda forza no Parlamento galego e no Concello pois, marcando a diferencia.